Asociación de Pequena e Mediana Empresa, premio dotado con 15.000 euros para a Asociación Protectora de Animais do Camiño, APACA, pola súa protección de animais perdidos e abandonados ao longo do Camiño de Santiago e a súa preocupación polo patrimonio natural evitando sorpresas desagradables na ruta, contribuindo á súa sustentabilidade e facilitando a ruta tamén aos peregrinos en xeral. A PACA colabora con asociacións inglesas e holandesas e tamén con asociacións internacionais do Camiño, as que lle prestan asesoramento e información en materia de protección de animais soltos ou de animais de compañía. Entrega o premio a directora do Museo das Peregrinacións, Esperanza Guillirei, e recólleno Rafael Freiría, xerente da asociación Epili, unha cadeliña moi especial. A todos, autoridades. Esta é allí, eu son Raquel, non son Rafael. Bueno, allí está un pouco excitada e normal, tanto foco, tantos aplausos, sobre todo, non? Bueno, dende que comenzamos a nosa actividade, vou a soltala para que vaya con Santi, vale. Queríamos subir un pouco allí, tamén cortando un pouco a súa historia, porque ela é a cadela que recibe na nosa oficina aquí en Santiago de Compostela aos peregrinos que chegan ao noso local a buscar a súa peregrina cando traen a súa credencial canina. Ela é a cadela que traballa con nós, a oficina é unha oficina dog friendly, e ela recibe a todas as persoas e can, sobre todo, e testa aí quen está ben, quen fixo que os cans que veñen ben ou aqueles que teñen algún problema. Bueno, queríamos comentar que dende que empezamos a nosa actividade era pois eso, recoller, axudar rescatar, coidar e reubicar os animais perdidos e abandonados no Camiño de Santiago, sobre todo na localidade de Arzúa. Cando empezamos víamos o Camiño de Santiago realmente como un problema, un foco de problema, porque a través del pois chegaban moitos cans arrastrados polos peregrinos, no? Que se desplazaban desde diferentes localidades. Hoxe en día, 3 anos despois da nosa Constitución, podemos decir que esta situación se ha invertido bastante, moi notablemente, e agora os peregrinos e peregrinas e o Camiño de Santiago en sí non é un foco de problema, non o vemos como un problema para o drama dos animais, do trato dos animais ou dos animais abandonados en xeral, sino como parte da solución. Por qué? Porque a través das campañas de concienciación que fixemos e un pouco de contacto a través das redes e de outros medios de difusión, conseguimos varios hitos. Primeiro, 88.250 asignaturas que acadamos no 2016, a meirande parte deles foron de peregrinos de varias nacionalidades, que apoyaban a nosa solicitude que demandaba un refuxio para os animais abandonados, un refuxio ético, non un cárcere, porque consideramos que as cárceles, as prisións, non son adecuadas para seres que non fixeron nada para ter que estar encerrados. Entón, eso foi a primeira mostra de apoio que nos deron os peregrinos e as peregrinas. A partir de aí, no último ano, sobre todo, dende o lanzamento da credencial canina e a apertura do noso local, os peregrinos que se poñen en contacto con nós nos informan de centos de casos de animales abandonados, perdidos, que están soltos, de maltratos, irregularidades que se atopan cos animais en calquera sitio, e incluso están sendo parte da solución, porque moitos deses animais abandonados que sabemos que os concellos non están aínda, vamos polo camiño, pero hoxe en día, no rural, sobre todo no rural galego, desgraciadamente non hai medios, ni xestión, ni centros onde recolle estes animais. E moitas veces son os propios peregrinos que, a través das nosas xestións, acaban levándose moitos cans e cadelas a casa. Entón, primeramente, agradecerlles a todos eles e elas o seu apoio. Tamén quixéramos agradecer a Fundación EOMAIA, que está Lucía aquí presente, a presidenta da Fundación EOMAIA, sin a cal non hubiera sido posible
outro noso traballo durante estes últimos 2 anos. Tamén un agradecemento especial a todas aquelas persoas que son as nosas casas de acollida, que cuidan, cobisan a tantos animais que por non metelo, porque non hai centros adecuados onde metelos desinteresadamente e volcando toda a súa vida nelo, a todas elas e eles, un agradecemento moi forte e, moitas grazas a vos por este recoñecemento. Gracias. Na categoría de actuacións realizadas polas asociacións de amigos do Camiño